Volvendo un pouco a... sí, hai pregunta. Sí, hola, boa tarde. Espera que che den o micro para que te escoiten os que nos están vendo. No, pero está en streaming Bueno, boas tardes, gracias pola vosa conversa. A verdade é que, saliron moitas cousas. Non me quero estender, pero sí que me gustaría botar un cable a Brais ante a quiescencia da mesa en favor das tecnoloxías e ser así un pouco provocador, a ver que pensades, aproveitando que estades, digamos, representantes dos inxenios, non? Que é do que vai a nosa sociedade, de inventar dispositivos que en principio fagan a vida mellor. Eu sendo así un pouco provocador, diría incluso que eu sí creo que xa estamos dominados por a inteligencia artificial, escoitándoos un pouco, non? E boa medida non hai máis que botar un vistazo a este mundo feroz no que, digamos, estamos invadidos de datos, de imaxes que teñen consecuencias éticas e filosóficas que van máis alá de un intento de correxilo, digamos, mediante o dereito. É dicir, o que creo que, se me permites, Brais, estaba intentando él un pouco dicir é que a inteligencia artificial non sae da inteligencia artificial. A inteligencia artificial, igual que a música non sae da música, non? A inteligencia artificial sae de seres humanos que teñen unhas conviccións éticas, políticas, e moitas veces, ao mellor, que poden ser incluso irresponsables con toda a súa vontade. Non hai máis que ver algúns documentais sobre exdirectivos de Google ou de empresas así que falaban cunha especie de como decirlo, de inmunidade moral. Pois sí, claro, pois eu inventei isto e diseñei isto ao mellor aspectos ou dispositivos que tiveron consecuencias graves con as persoas, non? E que tipo de consecuencias a mí me parecía importante preguntarvos? Ou, por exemplo, cando falabas, Amparo, de dar unha educación de calidade no metaverso. Non. Penso que non. Pero, non, pode mellor, si o mellor co médico, non? Eu me refería, imagínate que ti eres un neno que vive en África. Sí, que tamén teñen tamén unha cultura e unha educación. Claro, bueno, pero que non podes ir á escola. Vemos nos documentais que ao mellor necesitan 2 horas para ir andando. Si hai algún tipo de adianto tecnolóxico que te permita ter unha educación sin moverte da túa choza ou movéndote menos, pois pode ser un efecto. Unha educación, e a iso iba, unha educación que ten que estar sometida á lógica tecnolóxica. É dicir, cando ti antes decías, a veces engano a Google Maps, non? Porque eu sei por onde ir. Claro, bueno, non engano, é que non quero ir por onde el me manda. Porque tens unha experiencia, non? Porque ti construes o teu coñecemento, non? A partir dunha serie de experiencias que tivestes, un encontro coa realidade e tal. E, por suposto, que ti tamén tes unha conciencia crítica para cuestionar o que che di o ChatGPT, etc. Pero, claro, a responsabilidade aquí ten que ver co futuro. É dicir, se nós fabricamos cidadáns que desde pequenos están entendendo que aprender e que relacionarse co mundo e que ter a experiencia só ten lugar a través de uns dispositivos diseñados por humanos que teñen unhas conviccións éticas determinadas, unha maneira determinada de entender a enxeñería social, non? A inversión, o público, o privado, en fin, estas cousas, a min eso sinto, pero son conspiranoicos. Elon Musk conspira, é dicir, a xente que diseña e que invirte en transhumanismo son uns poucos e conspiran, e eu creo que o noso deber ético é tamén conspirar contra eles. Pero, a ver, o que decía da educación é... Era un exemplo, pero decía que digamos, que así como a inteligencia artificial non sai da inteligencia artificial, o tema que vos estades tratando, que teria que ver un pouco coa maneira de ver como lidiamos con isto, non? No noso presente, tampouco vai sair da inteligencia artificial, nin é unha cuestión tecnolóxica, é unha cuestión ética, e a ética nunca é tecnolóxica, e a decisión nunca é tecnolóxica, porque a decisión é creativa, e a inteligencia artificial, como ves a veces, non é creativa, é adictiva. Non me quería enredar máis, pero que salían moitas cousas que moi discutible. Enfocar este tema da aprendizaxe, non? Da epistemolóxico, e bueno, non máis. Como é o teu nome, perdón? Son Javier. Javier, si se entendeu como que estábamos atacando a Brais para nada, Non, o único que quixen picalo é cando dixo que isto estaba condicionado ao sistema. Foi o único, non? Que iso. O único que eu quería dicir é que
a tecnoloxía pode ser boa ou mala segundo se use, e que creo que ten que haber entidades que nos guíen hacia o bo uso, e que tamén eso implica unha ética desde o principio. Vale, o único que estamos sendo optimistas, de decir, vale, a tecnoloxía pode ser moi mala, non é moi mala, estes grandes poderes poden facela moi mala, pero tamén é boa, e queremos orientala hacia ali, é o único que... A ver, outra cousa que decías ti, que a regulación e a solución sempre son da man da ética e non da man da tecnoloxía. Eu discrepo un pouquiño. A solución son da man das dúas cousas, porque hai tecnoloxía, por exemplo, que se dedicou a traballar nos sesgos da inteligencia artificial, a denunciar que había sesgos nas ferramentas, que o mellor, pois, o recoñecemento facial non funcionaba igual de ben para as persoas de raza blanca que para as persoas de outras razas ou para as mulleres que para os homes. E a arranxala, a intentar detectar mentiras nas imaxenes ou mentiras nos textos ou situacións que non son normales. Entón, eu a eso me refiero. Cando digo que se ti impides a investigación, impides que a propia tecnoloxía sexa parte da solución. Eu creo que ten que pasar por aí. É dicir, do mesmo xeito que os cinturóns de seguridade pois nos axudan a evitar as situacións que ocurren en accidentes de coche. Cando eu era pequena, os coches non tiñan cinturón de seguridade. E vamos, te metías ti, os teus 5 primos e 7 máis nun coche pequeno e non pasaba nada porque non había ninguna regulación que o prohibise e non había cinturóns de seguridade. Hoxe en día eso non é así, e tamén a propia tecnoloxía evolucionou e axudou a iso, ademais da regulación, non? Entón, eu creo que é un camiño que temos que percorrer xuntos. A parte de humanismo, se queres chamarlle as humanidades e as ciencias sociales, pero tamén a tecnoloxía. Deixar a tecnoloxía de lado, eu creo que non é unha solución. Que o mundo perdido que... Era un pouco para redondear a discusión, non? Pero vamos, en cousas que dixo eu tamén estou de acordo. Creo que na base estamos todos moi de acordo, non? Ainda que parece que estamos, por eso decía que éramos un fío, parece que estamos noutro lado, pero andamos daqui para lá, da lá para cá, non? Eu, volvendo aos principios, como, bueno, empezamos pola regulación, estos principios de regulación que salen desde a Unión Europea, que entendo que tamén beben da inquietude, da inquedanza da cidadanía, hai un que me parece como casi contradictorio, non? Que é eso de que temos que desenvolver unha inteligencia artificial ecolóxica e sostible. Vou pola parte de ecoloxía. Cando estamos a pensar en metaversos, en realidades virtuales, incluso temos un comentario sobre isto no chat acerca desa virtualidade, eso é incompatible coa ecoloxía. A ecoloxía entendida como sostenibilidade dos medios naturais deste universo, non? Pero é que a parte da inteligencia artificial verde é un invento, entre comillas, europeo. E Meta é unha empresa norteamericana. Por eso, a eso iba, non? A eso iba de que cando ahora se fala, está como, bueno, de moda, non? Que parece, que a inteligencia artificial ten que ser verde. Non se explica ben que se entende eso por inteligencia artificial verde, porque nos explica primeiro, por eso non hai unha opinión acerca de, un estado de opinión acerca de inteligencia artificial verde, e, por outro lado, vai en contra de os mundos virtuais. Vale, o mundo virtual salió Meta saliu co metaverso como un intento tamén de progresión empresarial, non? Pero o mundo virtual está intentando salir dos nichos, está intentando salir dos entornos de fabricación ou os entornos médicos para o entretemento, non? Eso é totalmente incompatible con ecoloxía, o sea, por moito que se diga. Non sei se opinades distinto ou podemos aportar aí na parte de sostenibilidade. Por a miña banda, por seguir un pouco coa senda crítica que estou mantendo ao longo desta mesa, sí diría que un dos argumentos
máis potentes que se lle poden contrapor ao desenvolvemento desaforado e un pouco moitas veces aloucado da inteligencia artificial en según que contextos. E, en primeiro lugar, eso que dicía Andoni a mañá, a cantidade de enerxía que se consume e que é necesario utilizar para que os algoritmos sexan operativos, para que as bases de datos sexan operativos e que, polo tanto, é un gasto que quizáis no contexto actual pois é discutible que se poida manter nos termos actuais. E logo, por outra banda, porque tamén, ás veces, e quitando estes ámbitos que os vexo moi positivos de investigación vinculada á saúde e á clínica, nos afastan un pouco das problemáticas máis urxentes que a humanidade no contexto actual debe de solucionar. Efectivamente, a problemática climática medioambiental é unha das máis evidentes. Entón, cando ti ves que as persoas máis instruídas, máis preparadas, sempre se lanzan cara a traballos vinculadas á tecnoloxía, na busca, o comentaba antes, da obtención de rendemento, de eficacia e da consecución de plusvalía, dá un pouco de, non sei, de ata que punto estamos desorientados en relación a cales son as ameazas reais que temos que afrontar e como, bueno, pois, non vou dicir perdemos o tempo, porque ni moito menos é perder o tempo, pero que quizáis se gastan moitas forzas e moita capacidade intelectual en desenvolver aplicacións que quizáis non sexan tan necesarias. E unha última cuestión que tamén está vinculada... Estou totalmente de acordo con el. E unha última cuestión que está vinculada a esta problemática é que, bueno, nesa idea de que unha das vías de avance máis evidentes do ser humano no futuro é a artificialización paulatina da súa existencia a distintos niveis, non que parece que temos asumida, porque, bueno, o comentaba anteriormente, dende a modernidade prácticamente se entende que a idea do progreso está vinculada ao desenvolvemento tecnocientífico, pois nos afasta novamente da nosa condición, bueno, pois máis natural, se se quere, máis vinculada ao entorno, de tal maneira que a base de creernos que somos entidades vinculadas cada vez máis a máquinas de distinta índole, perdemos o contacto cos ecosistemas que quizáis deberán de preocuparnos en maior medida e bueno, eso nos fai unha especie de fractura ou quebra en relación ao que verdadeiramente é urxente. Entón me parecía unha crítica productiva que, bueno, eso, Andoni sinalou a mañá e que me parecía interesante recordar agora. Bueno, eu creo que hai moitas aplicacións da inteligencia artificial á sostenibilidade, non? De feito, a mí me interesan un montón, que teñen que ver con, pois, coa agricultura, coa pesca, por exemplo, casi todas elas son aplicacións europeas, non? Esta rede intelixente que che permite pois abrirse cando os peixes non son da especie ou do tamaño adecuado, entonces che permite capturar, xa non teis que capturar e devolver ao mar, senón que xa simplemente non capturas, temas que teñen que ver pois coa posibilidade de temos algunha empresa en Galicia tecnolóxica con respecto a eso, de gandería, ¿no? Donde ti podes monitorizar pois a teu gando cos colares que levan e saber se van a estar enfermos ou non, predecir, saber que necesitan comer, cantas horas dormen e cales son os seus patróns. Eso non solamente é bo para unha aplicación que eu creo que se trata de ser máis sostibles na agricultura ou na ganadería, sino que se axuda a fixar población en zonas onde antes non había, porque é, digamos, económicamente rentable traballar deste xeito, mentras que non o sería de outra maneira, non?
Bueno, hai outras formas tamén de traballar coa inteligencia artificial. Por exemplo, a min me interesa moito o tema de ser capaz de traballar coa xente que está facendo temas de socioloxía ou de psicoloxía, en como procurar que as ferramentas que desenvolvemos sexan máis usables para as persoas, pero tamén sexan mellores aplicacións, digamos, dende o punto de vista social, non? E podamos, por exemplo, desenvolver mellores políticas para que os ciudadanos teñan unha maior conciencia ecolóxica, non? Que é unha das cousas nas que estou traballando últimamente. Eu creo que sí que hai moitas cousas, o que pasa é que, volvo a repetir, non son as aplicacións das que falamos todos os días, son as das grandes empresas tecnolóxicas que chegan a grandes sectores de población e que están a outras cousas diferentes. E eu espero que eso, que xa existe, de logo non vai a ir para atrás, eu creo, non? Non vamos a deixar de usar os localizadores de posición porque son cómodos, ou probablemente as recomendacións que che fai os teus sistemas de contidos ou que sexa, pero eu creo que cada vez espero que a inteligencia artificial europea, que a pesar de ter os nosos fallos como a todo o mundo, avanza moito máis na inteligencia artificial verde. De feito, por exemplo, unha das cousas que vai a ter a ESIA é isto, a diseminación dunha conciencia en inteligencia artificial aplicada para a sostenibilidade e dunha inteligencia artificial sostible, non? Que tamén son outros temas de investigación onde se traballa en algoritmos que teñan un cargo computacional moito menor, de xeito que non necesites axustar tantos parámetros ou que poidas traballar con dispositivos de Internet das cousas que teñen memorias moito máis pequenas e poidas facer aprendizaxe a nivel local, non? Con moito menos consumo enerxético. Por tanto, eu creo que hai moitísimo traballo que facer aí. O que pasa é que ten moito menos propaganda, non? Claro. Pero sempre digo o mismo. Vou poñer outro exemplo. A grande historia de amor é Romeo e Julieta. A mí non me gustaría ter un amor como ese, que non chegas a nada. Entonces, creo que tamén temos que pensar en eso, ¿no? Intentar impoñer outro modelo de inteligencia artificial, si queremos alternativo ou diferente, sí, que é o que estamos, creo eu, intentando facer en Europa. Sí. Esta mañá falábase en algún momento de que incluso o nome inteligencia artificial leva a enganos, provoca rexeitamento, non? Pensades que estamos a tempo de cambiarlle o nome ou que é necesario cambiarlle o nome? Porque ti, moitas das ferramentas de que estabas falando, pues, para nós teñen outros nomes, non? Sistemas de recollida de datos e axuda a tomar decisións, non? Non chegan a ser unha inteligencia artificial como pensábamos de... A ver, eu creo que eso ten que ver con isto das primaveiras e os invernos de inteligencia artificial máis ben, eu creo, non? Entonces, todo isto da inteligencia artificial xuntáronse unha xente un bo día. Bueno, isto empezou con un señor que era europeo, isto olvidámoslo moitas veces, non? Que era o señor Turing, que se lle ocurriu decir, bueno, pois que as máquinas algún día serían creativas e terían capacidades similares ás da inteligencia humana, bueno, publicou un artigo sin ter un ordenador, como que temos hoxe en día para falar de inteligencia artificial. E despois, pois 10 ou 12 se reuniron despois da Segunda Guerra Mundial en Estados Unidos e dixeron, vale, isto como facemos? E como resulta que uns traballaban, no que ti dis, uns traballaban en cibernética, outros chamabanlle aprendizaxe teórico, outros non sei que, dixeron, vamos a poñerlle un nombre sexy. E ocurriuselle que naquel momento, pois, inteligencia artificial era o nome para non pelearse. Que pasou? Que despois eso caiu porque había un tremendas expectativas como as que temos agora, non? De vamos a arreglar o mundo e en 10 manos isto vai a ser a repera. E que pasou? Pois que ao cabo de 10 anos fixeranse moitas cousas, pero non tiñamos modelos de voo, e entón eso caeu en un inverno. Despois cada un foi facendo o que podía e cando facías algo como isto de a palabra inteligencia artificial estaba maldita. Entón, que facías? Pois facías aprendizaxe máquina, ou toma de decisións, ou axentes intelixentes. E esos nomes aí quedaron. Ahora, a inteligencia artificial é un nome sexy outra vez. Entonces, todo o mundo que antes facía aprendizaxe máquina, pois agora fai inteligencia artificial, que basicamente é así, só que querías chamarlle de outra maneira. E entón, eu creo que
por poñernos un pouco poéticos e ir a Becker, unha rosa seguiría sendo unha rosa que lle chamásemos outra cousa. Bueno, eu vou a confesar que eu traía unha ilusión para esta tarde. Eu sabía que quería levar o meu discurso ao uso bo da tecnoloxía, non? A que creo nesta colaboración público-privada, porque me parece que estos axentes que interveñan se equilibran entre sí. Eu digo, a tecnoloxía ou a inteligencia artificial debe usarse máis con un enfoque máis alá de humanista, non? Que sería máis social. E digo, gustaríame que esta tarde saíse unha palabra, vos falabades de inteligencia artificial verde, temos que inventarnos algo para, non sei, que esta tarde sexa relevante na literatura da inteligencia artificial, esa inteligencia que este enfocada a mellora como sociedade, non a mellora de humanos, senón a mellora como sociedade, o que falabas ti de pesca selectiva ou, bueno, todo iso. Así que nada, ide pensando, as filólogas, por favor, temos que atopar. Temos unha pregunta aquí na primeira, un momentiño polo micrófono. Na primeira fila. Mentres chega, eu só diría unha cousiña en relación ao que se estaba dicindo. Eu creo que o uso desta terminoloxía inteligencia artificial sí que ten así como unha certa problemática teórica, se se quere, porque moitas veces se confunde a idea de inteligencia que se promove dende este ámbito de estudo, como cuantificadora, calculística, puramente matemática, estadística, efectivamente, e pode chegar a confundirse cunha noción plena ou completa de inteligencia, deixando de lado outros ámbitos existenciais que, bueno, pois, efectivamente, amosan unha competencia intelectual a tan alto nivel, ou polo menos nun nivel de complementariedade, como pode ser o aspecto bueno, pues eso, de mero cálculo ou procedimental do termo. Entón, quizáis, sí que atopar unha noción un pouco máis inclusiva, ou podería axudar, quizáis, a darlle un matiz un pouco máis humanístico, se se quere. Eu teño que confesar que a min tampouco, non me gusta o término de inteligencia artificial, pero bueno, son gustos. A pregunta que quería facer ten moito de ver con esta diversificación que fixemos, que estás a facer agora mesmo o tema. Estamos facendo un camiño. O importante é facer camiño o da meta é unha cousa moito máis de rendabilidade. Entón, a pregunta que deberíamos de facernos en vista de como progresou a especie humana e a progresar a sociedade, e cal é agora, nestes momentos, a utopía? Porque iso é o que nos move. O que nos move é que teñamos utopías e que teñamos esa idea do que aspiramos a ser como sociedade, a ser como persoas, que as ferramentas que nos ofrece a ciencia e derivada da ciencia a tecnoloxía, estas cousas, pero cal é a utopía agora? O objetivo. Onde sinalamos? Iso é o que me gustaría que se vostedes unha resposta, porque eu non teño. Gustaría escutar isto va tamén a parte humanística do asunto. Sí, eu se me permitides. É unha pregunta magnífica que non nos facemos. Non é habitual que xente debata en foros serios como este, ou debata en entornos menos académicos, como nos bares, en relación a que o que queremos, cara onde nos movemos, que o que buscamos. En cambio, probablemente sexa unha cuestión decisiva ou fundamental da experiencia humana, probablemente a única que lle dá sentido. Eu vexo, probablemente non sexa, claro, igual eu estou un pouco prexuizado polo que significan as grandes tecnolóxicas, a influencia e o impacto que teñen pois na nosa vida cotiá, que estamos continuamente impregnados da súa influencia, pero
igual dende este paradigma moitas veces se nos impide pensar por nós mesmos cara a onde queremos ir. Digamos que hai como unha liña, unha senda aberta a transitar. Por exemplo, a inteligencia artificial está aquí para quedarse, temos que avanzar neste tipo de dinámicas porque a partir de aí se obterá, bueno, pues non sei, maior benestar, maior confort, maior satisfacción. E como dicía anteriormente Javier, eu estou bastante de acordo, a quen lle corresponde pensar en relación cara a onde imos é a nós, aos seres humanos. Non vamos a topar respostas, neste caso, pois, no dispositivo que sexa, na nova aplicación informática que apareza, ou na nova tecnoloxía que teña esta capacidade de procesar e de recabar información, senón que esa capacidade de innovar e de crear case que diría que é a propia constitutiva do ser humano. No momento en que se perda ou se mine, pois, non sei, aí, novamente volvendo á temática do foro, digamos que se abrirá unha vía antihumanística e non propiamente humanista. E non teño moi claro que hoxe saibamos moi ben a onde imos. Hai moitos problemas moi evidentes, moi palpables, que se deixan de lado para resolver para outro momento. A prol de certos intereses xeralmente económicos que se impoñen. E tampouco fai falta ser unha gran intelixencia humana para darse conta de cales son estes problemas. Quizáis a utopía está en resolver estas cuestiones de injustiza, inequidade, carencia ou inadecuada distribución dos recursos, quizáis nas cosas un pouquiño máis simples que quizáis temos esquecidas a través de outros grandes ideais que nos levan a transitar por camiños que quizáis non son tan urxentes. Pero vaya, diría eso. Quizás nos temos un perfil moi pragmático, pero... No, yo es que eu creo que xa o dixo Brais, o sea, unha cousa é o que te preguntes nun entorno tecnolóxico reducido, a onde queremos ir como tecnoloxía, non? E outra cousa é a onde queremos ir como seres humanos. Que axuda da tecnoloxía. Sí, por que non? Pero onde? Iso é a miña pregunta. Eso, a veces, o mellor é filosofía barata, porque non son filósofa, pero sempre o que se busca non é o bienestar de humano como individuo, da sociedade no seu conxunto, da túa familia, do teu entorno, da túa contorna, non? Estas tecnoloxías potencialmente pois sí que axudan a eso, axudan a prolongar a vida, non? A prolongar a calidade da vida, pero claramente están levantando tamén, bueno, pois outros temas que poden ser moi negativos e que incluso mellor pois non se consigue ese obxectivo, sino que se perxudica a calidade da vida, as relacións das persoas, e o que hai que, bueno, regular é un instrumento, concienciar e falar delo, pois tamén é outro instrumento según a miña opinión, non? Pero aí está todo o transhumanismo, aí en certo modo, non? Que como agora estamos moi atentos ás tecnoloxías que están agora sendo disruptivas, que son as baseadas, bueno, tanto a inteligencia artificial predictiva como a hora xenerativa, non? Pois estamos aí, só falamos de aí, pero o transhumanismo ten uns obxectivos máis amplios. Non sei canto de longe estamos, non, de esos... No ámbito das ideas estamos moi preto, porque de feito se está discutindo e hai, bueno, pues, intelectuais cun nivel académico de amplo recoñecemento defendendo ideas vinculadas ao transhumanismo que ten un horizonte utópico moi evidente, que é optimizar as cualidades humanas, a intelixencia cuantificacional, a memorística, a resistencia do corpo, a ampliación da esperanza de vida, ata eventualmente a acadar, bueno, pues, idades que agora nos parecen completamente inalcanzables, e se considera que, digamos que a esperanza ou a vía de solución está en determinadas ciencias, serían as antropotécnicas, neste caso, que le chaman eles, fundamentalmente a xenética, a robótica e as nanociencias,
e que esa é a vía que debemos de percorrer nos próximos anos para acadar incluso os máis visionarios e probablemente os máis delirantes entre eles unha condición por sapiens biomellorada ata tal punto que deixe atrás as deficiencias, non? Ou todos os erros, por exemplo, os nesgos e presuizos que condicionan a natureza humana. E teñen un horizonte utópico ben claro. Evidentemente, eles son perfectamente conscientes que isto supora unha división social, que probablemente só teñan acceso a estas melloras elites económicas, que por outra banda, dende a súa perspectiva, son as que merecen, bueno, pues, polas súas condicións e pola súa capacidade ter ao alcance estes procesos de biomelloramento. E o problemático é que casan moi ben. Características non medibles. As características non medibles, pregunta... Claro, que se contesta por parte de aqueles que son críticos, bueno, pois que estamos considerando mellor, que non está nada claro que é o mellor. Cando falamos de bo, malo, casi con categorías moi absolutas, aí nos atopamos con moitísimos problemas. En realidade, oxalá as cousas fosen moi claras e moi evidentes, e tivésemos nun lado da balanza o que é positivo e noutro o que é negativo. Estaría ben, o sea, ter claro, non, hacia onde vamos para establecer uns criterios e ver tamén o impacto que todo o que facemos fai a nivel social e a nivel humano, non? Eu creo que tamén esta xencia sería interesante que medira o impacto das regulacións, das políticas, que ese impacto, por favor, non só sexa económico. Que ese impacto sexa tamén, bueno, eu creo que non pode ser o único camiño, non? Algúnha pregunta na sala? Boa tarde, desculpa de non ter estado pola mañá. Eu, sobre todo, cando antes Carmen mencionaba o do nome, non? Eu creo que, claro, o nome é unha boa etiqueta, con unha boa primavera ou con boa afloramento, se nos pedimos máis galego. E está moi ben, pero creo que o mellor eu creo que está anegando demasiado a propia etiqueta, non? Porque, claro, Amparo explico moi ben, e si que é certo que antes había moitas cousas diferentes e ahora están debaixo do mesmo paraguas, pero hai máis cousas que están debaixo do que ahora parece un único paraguas. E agora parece que todo, coa inteligencia artificial, pode ser máis efémero, non? Pode ser máis rápido, máis inmediato, máis que efémero, non? E para transmitir a idea de creatividade, que eu creo que sí que hai dentro do coñecemento que ten esa etiqueta, que eu creo que é desafortunada etiqueta para a creatividade e o coñecemento que hai por trás, porque parece que o que non hai é coñecemento, ou parece que hai menos, non? Por iso o que o mellor tamén outras persoas les gusta menos. Eu creo que é moi importante transmitir o tempo que foi necesario e o tempo de coñecemento e de neurona natural que hai por trás de cada unha desas achegas, non? Que iso que o mellor se ve menos, porque se parece que se hai moitos datos xa hai solucións, e non hai solucións se os datos non falan, e para que falen os datos teñen que haber persoas que entendan a linguaxe desos datos, non? Entón, eu, con respecto ao nome, me parece que é un bon momento, porque se acabou agora e se fala, e nos dá tempo a pensar e a facer prevención, non? Do que se pode chegar, e desde logo, eu creo que hai moito bo do que se pode facer, pero escoitando tamén dá moito medo, según como cheguemos a tempo ou non cheguemos a tempo. Porque hai cousas moi boas, porque certas prevencións fai o que decías ti, o que decía Carmen, que ahora, para validar os estudantes, lle volvemos a mirar os ollos. Porque os documentos poden ser feitos por calqueira, queremos validar que hai coñecemento, que hai aprendizaxe, e entón temos que volver a mirar os ollos. Entón, eu creo que pode haber un retorno moi positivo, é moi importante que se vaya facendo o camiño, como moi ben di Casares, pero a mí o nome, o que me parece que agora, en todo eso que ides facer de divulgación e diseminación, e seguro que facedes moi ben, dende a xencia, eu creo que hai que poñer en valor e botar as contas do coñecemento previo, non? E do que de verdad costan as cousas, porque senón parece que teñen que aprender lo pillo, lo cojo, lo tengo, e non é así.
incluso o explicas moi ben, cando dices, bueno, o tempo necesario para facer investigación neste ámbito, resulta que agora xa non nos sirve, porque hai outra xente que está con un crecemento exponencial porque a pendente ya dan os euros, non? Pois eu creo que hai que empezar a cuantificar o que ao mellor antes non era cuantificable para poñer en valor na parte de evidencia e de retorno e de sostenibilidade, non só ao foro enerxético, sino porque vivir moitos máis anos é interesante se a xente pode disfrutar e valorar estes anos, porque senón sí que nos estamos facendo artificiales, non? Entonces, non sei, eu creo que a palabra, eu creo que, bueno, e a mesa non nos encaixa moi ben, porque Galicia problema tenía, pero ten moita inteligencia natural e eu creo que eso habería que contar máis, porque senón os que están facendo os outros números sería moito máis doado de facer. E eu creo que a xente nova ten que saber que as cousas repousan sempre con moito tempo. E que hai moito tempo detrás de cada clic tan efémero. A min eu parece que hai que contar máis que hai moito coñecemento e que para facer ese coñecemento con inteligencia natural hai moito tempo e moitas conexións. E agora a marca que se está transmitindo o que se percibe a veces, e eu creo que lle dá o tono máis gris, porque eu creo que ten moitas cores e eu creo en todo o positivo, como non, pero me parece que esa vaga pode resultar abrasiva se non identificamos un pouco o que hai que proteger e transmitimos a valía intelectual que está por baixo. E o mellor, isto para as 3 por la mañana, así que non se pasa. Bueno, isto dame pie tamén para, digamos, non cambiar de tercio, pero sí que falar de formación e talento, non? Que ten, bueno, concretamente, non? En Galicia, os temas de como imos a formar a expertos en inteligencia artificial ou persoas que traballen neste campo, que perfís, a problemática que hai, e non só estou a falar mellor de bueno, pues estadios de universidade ou de os grupos nas empresas, sino incluso máis abaixo, non? Porque isto xa parece que trascende a todos os niveis educativos, non? Entón, a miña pregunta é como a inteligencia artificial ou as técnicas de inteligencia artificial permean o sistema educativo ou a formación das persoas. Non sei quen quede complicado, non? Complicado. Pois entón empecemos pola falta de talento, talento técnico. A ver, sobre o tema da formación nos queda moitísimo camiño que recorrer porque na formación universitaria, digamos, sí que é certo que en Galicia temos unha formación universitaria bastante completa en comparación co resto do Estado. Si falamos dos grados, os másteres que temos, pois temos grados en inteligencia artificial, en enxeñería informática, en ciencia, enxeñería de datos e outros temas alrededor que teñen que ver pois coas telecomunicacións, coa ciberseguridade, coas matemáticas, co dereito á inteligencia artificial ou coa filosofía da inteligencia artificial. Hai másteres desto en Galicia, non? Se vamos un pouco máis abaixo, eu creo que a formación tecnolóxica que teñen os estudiantes en secundaria e, digamos, en primaria é casi nula, non? Non teñen unha formación en usar ferramentas, pero non en entender a tecnoloxía. E a min isto me parece moi importante porque non falamos dunha cousa que tamén está ocurrindo coa tecnoloxía e non solamente ese sesgo que están creando poboacional ou entre sociedades ou de dinámica de poder entre países, senón tamén co xénero, non? A número de mulleres que estamos traballando en tecnoloxía non pasamos, bueno, de estudantes en informática son o 12% de media en España, en Europa e en Estados Unidos. Se vamos a outras disciplinas relacionadas, pois ao mellor podemos chegar ata o 20% en algunhas, pero non pasamos de aí cando somos o 50% da población. As mulleres usamos moito menos as ferramentas, temos menos probabilidade, por tanto, de traballar en tecnoloxía.
E xa non vamos a, cada vez que subimos no escalafón, si vamos ao académico de ser catedrático ou reitora, e se vamos aos postos importantes das empresas, pois a maioría son os homes. Así que aí sí que hai un grande sesgo tecnolóxico que quizáis se poderá resolver si os rapaces e as rapazas conocerán dende pequenos que é a tecnoloxía como disciplina, non como uso de cousas, non? Eu, por exemplo, teño dous fillos que un deles é alérxico á tecnoloxía, iso sí, está todo o día pegado ao cacharriño para o teléfono, pero non lle fales de usar eso para nada, perdón por a palabra, útil, non? Quero decir, sí que usa para ocio, para comunicarse cos amigos, para estas cousas, pero non para nada máis alá. Entón, eu creo que aí sí que estamos creando un problema, primeiro, porque hai un sesgo importante cos xéneros, e segundo, porque moitas veces os rapaces non son conscientes do que están usando. Si son usuarios intensivos da tecnoloxía, pero non teñen consciencia sobre a repercusión que a tecnoloxía ten. E iso tamén pode traer consigo que non teñan despois vocación de ser tecnólogos ou tecnólogas. E xa me perdín. No, pero... Isto enlaza co que comentabas ti tamén. Creo que dous ideas chave moi claras, non? O sesgo de xénero, tan clarísimo, de o tecnolóxico parece que é máis masculino e non de mulleres, e o tema de eso de queremos utilizalos, pero a mí non me importa para nada ni como se fan ni máis aló, como algo que non? Entón, eso desde o punto de vista, digamos, de tecnolóxico. Pero esta mañán, bueno, cando estábamos a comer, tamén falábamos da necesidade de que a ética, non? A ética estivera presente na educación en todos os niveis, non? Non sei cal é... Non, o que estaba falando Amparo me parece que é un claro exemplo de como hai unha serie de hábitos que se sedimentan no contexto social e que se van difundindo a todas as capas sociais, tamén entre elas as crianzas. Entón, hai un contexto onde prácticamente toda a cidadanía ten o seu dispor de dispositivos digitais, de aparatos móviles, entón, se usa moitas veces da maneira máis absurda, precisamente, orientada polas grandes plataformas, cos seus... Cas distintas aplicacións que son capaces de xerar, que son o currículo educativo actual. Se debe pensar que as crianzas a partir dos 8 ou 9 anos, durante toda a etapa de primaria, incluso de secundaria, son medio idiotas, non teñen capacidade para pensar sobre o mundo no que viven, entón non hai ningún tipo de materia que este pensada para cuestionarse problemáticas vinculadas á tecnoloxía ou outras moitas... Ou fomentar o espírito crítico. Claro, ou outras moitas aspectos da vida social que son do seu interese, porque de alguna maneira van a definir a súa vida adulta e coa que prácticamente se atopan unha vez que chegan a elas. Entón, temos no contexto educativo unha serie de competencias que está claro que é evidente que queremos trasladar as crianzas, pero outras vinculadas á reflexión, á crítica, á análise, por exemplo, tamén da tecnoloxía, usos e abusos, pois eso simplemente non se imparten, pero tampouco o profesorado ten unha formación específica que lle capacite para iso. Comentábamos antes que moitas veces se pensa que isto ten que ser unha cuestión transversal, que vai aparecendo en distintas materias, pois quizáis en matemáticas a carón de análise non se sabe moi ben que é, ou quizáis no contexto das ciencias naturais, pero a min pareceme, quizáis precisamente para facer un pouco de defensa do meu ámbito académico, que, se deberían impulsar momentos específicos, chamalle a través de materias ou de obradoiros ou do que sexa, onde se dera a oportunidade de claro, ti estás diante do móvil, pero que estás facendo? Por que pasas tanto tempo con el? Que o que te impulsa continuamente a estarlo mirando? Por que é tan importante para ti o teu doble en TikTok? Ou de que maneira te relacionas coas túas amizades? Ou de que maneira te deixas de relacionar coas túas amizades? E como digo, eso non se sabe moi ben por que razón, non forma parte do currículo académico. Sí. Eu vou a poñer un exemplo. Eu tamén teño unha nena de 9 anos e como a todos, se lle deixas o móvil, está consumindo vídeos e cousas, non? E no momento en que llo quitas,
pois empeza a plantearse cousas, non? E de verdade que é curioso lle para reflexionar moito, non? Outro día enfadeime con ela porque íbamos no coche, entón sempre protesta de que son moitas horas, porque vamos de Vigo a Paradela, son 2 horas e cuarto, por favor, déxame ver un pouco o tablet, por favor, tal, é unha pelea continua, non? Entón, me enfadei con ela, lle dixo, non ves o tablet, mira a paisaxe que vas pasar por o sitio máis bonito que hai, porque é a Ribeira Sacra, porque empecé a decir tal e cual, empeza a mirar, empeza a reflexionar, os cables da luz, como é que a enerxía se eleva, sabes? E digo, jole, malditos cacharros. Ás veces me dá, perdón por esta inserción aquí de anécdota, pero sí que creo que é importante que aprendan a pensar todas esas cosas que ti comentabas, non? Que son consciente de que este algoritmo pois fai isto, pero para que faga isto é necesario, todo iso. Temos que pensar en técnicas que fomenten tanto o espírito crítico como o interese en saber por qué. Eses porqués tanto que decíamos, non, de pequenos. E por qué, non? Non ter a cabeza sempre entretida. Pero isto pásanos tamén aos adultos, non? Eu creo que prácticamente todas as persoas que están no público miraron en algún momento ou en varios momentos o teléfono móvil, e quizáis a nós mesmos que estamos aquí na mesa, en algún momento se nos pasou a cabeza, botaron a man a ver se me chegou unha mensaxe ou a ver se teño que contestar a determinado correo electrónico. E aí sí que eu vexo esa capacidade de palanca de activación de comportamentos que vai implícita en este tipo de dispositivos e que moitas veces pasan dunha maneira oculta ou surreticia ou a naturalizamos como, bueno, pues como que forma parte da orde do momento, pero que teñen efectos verdadeiros na nosa maneira a través da cal, bueno, pues experienciamos a nosa vida cotiá. E non sei se somos moi conscientes de ata que maneira estamos condicionados polo chupete digital este que estamos comentando que utiliza a túa filla, utiliza a miña, pero tamén utilizamos nós, bueno, continuamente. Unha pregunta desta temática? Bueno, volvendo ao que decía antes, que, bueno, pues tiña dúas vertentes, isto de por un lado, a formación, por outro lado, o talento, que quere decir que non é que non falta talento a xente que está, sino que hai unha, vamos, como unha queixa ou un comentario generalizado que as empresas non atopan xente abondo para todos os desenvolvementos que serían necesarios, pois precisamente en Galicia, non? Xa non digo para estar ao nivel das tecnolóxicas, que ese non é o obxectivo, sino para onde temos que estar, as cousas que temos que facer, e non se atopa. Creo que eso é generalizado, non? Entón, un pouco reflexión de por que non atopamos e como faríamos para formar a máis xente ou para atraer a máis xente a este campo e formar equipos multidisciplinares, non? Porque é certo que, como dice Amparo, pois na comunidade autónoma, en Galicia, pero fora de Galicia, bueno, pois hai estudios técnicos suficientes e de calidade, pero non son suficientes. O sea, ao final, non só xa me estou liando moito, non só os perfis tecnolóxicos, sino outros perfis que son necesarios para complementar, pero que non somos capaces de achegar. Entonces, vai por un lado, a falta de personal tecnolóxico e falta de personal de disciplinas afíns que quera traballar neste campo. Credes que iso é un problema ou non o é? A miña empresa actualmente sí. A ver, é complexo porque fan falta varias cousas e todo o mundo se quere quitar o morto enriba. Primeiro, é certo que se necesita xente que este preparada en tecnoloxía bueno, a oferta de emprego supera a cantidad de persoas que somos capaces de formar. Tamén é certo que en moitas empresas, en informática, polo menos, que é o campo que eu coñezo, o traballo que lle ofrecen aos rapaces pois é un traballo moi rutinario ao principio, non?
eso se pode admitir durante un tempo, pero despois a xente quere ter un futuro. E claro, que ocorre? Que ocorreu coa pandemia tamén? Que truxo unha cousa que non sei se é boa ou mala, a mí me vai ben algún simultáneo a presencia física coa virtual, truxo o teletraballo. E iso quere decir que ti teis unha persoa que está traballando aquí, pero está traballando para unha empresa holandesa, alemana, noruega ou americana, e está cobrando o sueldo, o salario, o mellor un pouco menor que o que lle correspondería en Estados Unidos, pero onde logo moito maior que o que lle corresponde en unha empresa do sector aquí. Entón, si podes encontrar sin moverte do sitio mellores salarios, é evidente que o vas a facer, porque os rapaces tamén queren medrar, lóxicamente. A min a veces me dicen que non producides suficientes informáticos porque eu tuve un e marchei, e probache a pagarlle máis, ou a darlle outras cousas, porque tamén hai outras cousas, por exemplo, que están facendo algunhas empresas e que son atractivas. Un entorno atractivo, outro tipo de, unha guardería pos críos, quero decir, cousas que che poden atraer por a túa vida, non? Eso por unha parte. Para a outra parte que dicías ti de outra xente que veña de outras disciplinas, necesitaríamos, e que veña das propias empresas, necesitaríamos incorporar isto do upskilling ou learning for life, ou isto que se chama en Europa, non? E iso que pasa? Que iso alguén o ten que facer. Eu creo que aquí, basicamente, hai dúas institucións que están mirándose de perfil, non? Primeira parte, as empresas teñen que ser conscientes de que teñen que empregar un tempo e uns cartos en preparar o seu personal. Hai moi poucas empresas que invirtan en preparalos. As empresas americanas, por exemplo, fan constantemente. E, por outra parte, eu creo que a universidade ten que tomar un papel protagonista nesto, porque senón, que non vai facer? Entonces, teremos que ser quen de elaborar plans de estudo que non poden ser como os plans de estudo que temos de grado, porque ninguén que traballa se pode poñer a estudar 4 anos reglados a vez que traballa, porque iso o fan moi pouca xente, porque iso non está a capacidade, é unha capacidade moi artificial, moi pouco humana. Entón, eu creo que aí ten que haber unha colaboración máis estreita entre a universidade e as empresas para favorecer que isto se dé, e ainda así vai a ser difícil. E despois os plans de estudo en España, isto é mover un dinosaurio. É dicir, ao mellor hai disciplinas nas que cambiar un plan de estudios pois non é necesario, pero hai outras disciplinas, por exemplo, a enxeñería informática, que cambian tan rápido que o que estás contando hai 2 anos está anticuado agora. Entonces, o esforzo que teis que facer para impartir docencia é moitísimo maior. É que eu non consigo repetir unha asignatura, e nos pasa a todos. Estás sempre preparando cousas novas e iso é moi cansado. E entón necesita de outro tipo, necesita máis recursos e non nos están dando, non nos estamos tendo. Entón non podemos ter calidade se non investimos en ela. Eu penso que un pouco é o que nos pasa, non? E non podemos reter talento se non investimos en el tampouco, e queremos atraer, retener, cando non estamos facendo o esforzo adecuado. Por alusións. A ver, eu ofrezo a miña visión dende a empresa, vale? Eu teño a sorte de traballar nunha empresa que está facendo esforzos verdadeiramente grandes en ofertar esas outras cousas das que falas, vale? En que non sexa solamente un tema económico, senón que sexa un tema de benestar cos teus compañeiros, que teñas capacidade de crecemento na empresa, que teñas proxectos interesantes. É unha bazaca que xogamos moito, vale? Que ti sintas que o que faz é interesante, útil e tal. Ahora ti dime, tamén digo unha cousa, as persoas saen moi ben preparadas da universidade, facedes un gran traballo, pero temos que formalas. Crédeme que non son traballadores productivos no momento en que saen, vale? Nos somos, por exemplo, unha empresa de programación, temos que ensinarlles moito a traballar, hai unha curva de aprendizaxe e tal. Que nos pasa? Están 2 anos formándose con nós e ven unha empresa holandesa que paga salarios moito máis grandes, tamén cobra moito máis por os traballos. Nos vendemos a precios galegos.
Eles venden a precios holandeses. Entón, tamén é difícil competir con iso, A cousa non é sinxela, pero eu creo que cada vez máis os rapaces valoran outros aspectos máis alá tamén do económico, non? Nos estamos ofrecendo flexibilidade total, estamos ofrecendo formación, estamos ofrecendo, eu creo que proxectos tamén interesantes. E nada, estamos aí pelexando. Claro, bueno, quero dicir, é unha apreciación xeneral, pero hai moito traballo que facer. Sí. Tamén teño a sensación de que parece como unha carreira hacia onde, non? Temos que volver a preguntarnos. Temos que facer todo, agora non sei, ás veces asústame o ritmo que levamos. O ritmo está claro, non? Nestes últimos 3 anos acelerouse de forma vertiginosa. As tecnolóxicas non facían máis que as grandes tecnolóxicas contratar a distancia, buscar recursos a distancias, e agora están parando. Non sabemos se iso pode ser unha oportunidade. Están despedindo a mancheas, non? Pode ser unha oportunidade para iso, tamén para nós, non? Ese ritmo frenético, non sei, non me parece sostible. Aparte que podamos ser capaces, non? Perdona que te interrumpira. Digo, que eu creo que tamén estes despidos tuveron que ver con proxectos que empezaron e que fracasaron, non? Quero decir, por exemplo, o proxecto de Metaverso fracasou claramente, hai un montón de despidos e outros proxectos que tamén dedicaron. Alexa tecnolóxicamente potentísimo, ten esa parte de multilingualidade, non, que é boísima, pero como produto é penoso, non? Por iso tamén Amazon está volvendo cara atrás. Pero, bueno, o mellor iso é unha oportunidade agora para nós, e digo para nós, para o ecosistema cercano, de aproveitar cousas que xa están desenvolvidas no momento de boom das tecnolóxicas e aquí, non? Empezar a ter máis desenvolvementos. Eu teño aí preguntas de desenvolvementos concretos feitos en Galicia para Galicia e para fora de Galicia, non? Pero desde Galicia. Non sei se é unha oportunidade agora ou... A ver, eu vexo tamén, non sei se hoxe estou positiva ou mellor, pero tamén foi unha oportunidade. Eu creo que traballo nunha empresa mellor que fai 2 anos. Somos froito das circunstancias. A miña empresa tuvo que espabilar e decir, temos que ser diferentes, temos que ofrecer cousas mellores, temos que... Queremos quedarnos con este talento. Insisto, eso tamén hai que verlo así, hai no que ver como unha forma de mellorar. Bueno, alguna pregunta? Unha ronda de despedida ou... Podemos unha ronda de despedida, así de... Temos que sacar o palabro para a tecnoloxía social, que non me axudaste, a ver. Que sustitúa. Bueno, que destacaríades así das vosas intervencións ou de pensamentos así que quedaron aí? Con que mensaxes nos vamos para casa? Quen empeza? Vais? Sí, non, eu creo que a liña teórica que mantiven ao longo deste tempo quedou máis ou menos clara. Evidentemente non son un primitivista que apele a que sexa necesario a retornar a unha sorte de mundo das cavernas onde nos relacionemos con paus e pedras. Pero sí que, bueno, me parece moi necesario que se abra o debate vinculado a estas novas tecnoloxías á sociedade, que o desexable sería que houvese unha participación cidadá moito máis palpable en determinadas decisións que parece que se están tomando en ámbitos que moitas veces están moi distanciados da cidadanía. Non sei se isto é desexable en termos democráticos. Entón, me gustaría que se falase moitísimo máis nos medios de comunicación, nos medios de información, que é o que se espera que deles que ofrezan información veraz e divulgativa en relación a que o que nos está sucedendo. Logo que esa idea do determinismo ou do mesianismo, ou da idea salvífica de que a tecnoloxía digital nos vai a procurar unha sorte de paraíso futuro, bueno, pois se fose diluindo, non, para unha perspectiva
moito máis realista se cabe, que eu vexo que en realidade é a que mantede esas profesionais da inteligencia artificial, pero que quizáis non é a que se está trasladando a cidadanía, que igual ten unha idea pois errada, quizáis habería que facer pois ese traballo pedagóxico e divulgativo en relación a verdadeiramente en que proxectos e de que maneira se está operando, pero que en calquera caso, que se merece unha reflexión máis aberta, máis funda e, dende logo, máis disposta a ter contacto con outras disciplinas que non sexan estritamente as que están vinculadas a estas tecnoloxías. Eu pouco teño que añadir ao que xa dixo, ao que xa dixo Brais. En realidade, eu sempre mantuven o discurso de que a tecnoloxía e as humanidades, as ciencias sociales teñen que ir da man, porque cada vez é unha das ideas que non comentei antes cando falaba de educación, cada vez vamos a necesitar ser máis interdisciplinares, porque os tecnólogos vamos a ter que manexar mellor o idioma e os recursos da ética e probablemente, desde o punto de vista das humanidades, e outras disciplinas, teremos todos que manexar tecnoloxía, porque vai haber grandes cambios nos escenarios. O de emprego está vindo xa, porque non queda de outro xeito, e a forma de traballar das empresas, pero necesitamos cambios en outros ámbitos, como son a educación reglada e tamén a educación da cidadanía, que era un pouco o que decías ti, non? É quizás tamén unha maior implicación da administración en estes temas que necesitan de unha axuda, posto que estamos falando de temas que repercuten no público e na sociedade e que necesitan dun apoio desde o sector tamén público. Pois a min sí que me gustaría volver a insistir nesa necesidade de colaboración público-privada e desas 4 patas que falei, que se autorregulan entre elas, e que orientemos a tecnoloxía a mellora da vida das persoas, da mellora da sociedade, que nos fagan unha sociedade mellor, e tamén, por que non dicilo, na cultura, non? Xa que temos proxectos de inteligencia artificial relacionados co idioma galego, por exemplo, co poder usar o galego no mundo digital, e dicirvos simplemente que os proxectos máis bonitos nos que traballei foron proxectos moi difíciles, nos que interviñan médicos, nos que interviñan tecnólogos, nos que interviñan xente de comunicación, nos que interviñan os propios usuarios. Eu tamén me encanta esa multidisciplinaridade da que falabades, e nada, vou incorporar tamén a filósofos agora. Bueno, se seguimos cun empreguiño máis, isto sempre se agradece. Bueno, pois con isto rematamos esta sesión e rematamos a xornada. Creo que, pois foi productiva, seguro que vamos para casa con ideas, coa cabeza quente con preguntas, espero que polo menos algunha información e algunhas a mellor respostas deramos ao longo de hoxe. Non sei, Presidenta, se queres formalmente despedir. Se non, pois damos por pechada a xornada e boa tarde a todos. Gracias a vos.